Benvidos ao arquipélago de Sálvora. Agardamos que a súa visita a esta parte do Parque Nacional resulte do seu agrado. Lembre as seguintes recomendacións. Deben levar o lixo consigo ata a península. Deben respectar os animais e as plantas da illa. Nos percorridos, leve sempre auga. En xeral, respecte os camiños xa sinalados e as súas indicacións. A modo de información xeral, dirémoslles que o arquipélago de Sálvora está formado pola illa de Sálvora, a illa de Bionta e as illas Sagres, ademais de numerosos illotes. A única illa visitable é a illa de Sálvora, que conta cun único itinerario. Nesta ruta, que presenta unha distancia d'1 km e 300 metros e unha dificultade baixa, atoparán vostedes os seguintes puntos de interese: o porto, a antiga fábrica de salgadura e pazo do Sotero Goyanes, a Serea, o Alto de Gralleiros, os bolos graníticos e o faro. Un pouco de historia. Sobre a orixe dos illotes, conta a lenda que en época antiga, antes da chegada dos romanos a Galicia, a costa atlántica galega estaba habitada pola tribo dos estrimnios. Daquela, existía a crenza de que quen ameazase os membros desta tribo quedaría convertido en pedra. O rei da tribo rival dos saefes, coa intención de conquistar as terras dos estrimnios, tomou como muller a Forcadiña, filla do rei estrimnio. Desta relación naceu Noro. Cando se descubriu o maquiavélico plan do rei dos saefes, este quedou petrificado e deu lugar ao con do home de Sagres, coa lingua partida en 7 lugares que deu orixe aos illotes de 7 linguas. A súa mandíbula desprendeuselle, as moas quedaron esparexidas e orixinaron os illotes de Queixada e as Moas. A pena da Forcadiña localízase preto de Punta Couso e Noro está próximo á illa de Bionta. O resto dos illotes corresponden coas embarcacións dos mariñeiros saefes, que tamén quedaron petrificados para a eternidade. Históricamente, a illa de Sálvora foi doada á Igrexa por parte do rei Afonso II o Casto. Dende antigo, foi refuxio de piratas sarracenos e normandos. No século XVI, co abandono destes lugares polos piratas, as xentes da costa comezan a habitar a illa, que foi cedida pola Igrexa como coto a Marcos Fandiño Mariño, que impuxo o réxime feudal até o século XVII. Co grande auxe pesqueiro e comercial dos séculos XVII e XVIII, instalouse na illa unha fábrica de salgadura coñecida como o Almacén e unha pesquería de atún, a que se lle concedeu o uso da illa e de 4 leguas do redor, o que provocou constantes enfrontamentos entre os mariñeiros da zona. Este auxe fixo que aumentara a poboación da illa, que vivía da pesca e da agricultura e gandería de autoconsumo. Dende 1820, os Mariño foron donos absolutos da illa. Co casamento de Isabel de Mariño con Ruperto de Otero Goyanes, comezou unha nova xeira. En 1920, o Estado español expropioulles a illa e os habitantes pasaron a ser colonos. Un ano máis tarde, rexistrouse o afundimento do vapor Santa Isabel, no que faleceron máis de 250 persoas. En 1958, os Otero recuperaron a illa e rehabilitaron a antiga fábrica de salgadura como pazo. Naquel tempo, a illa pasou a ser couto de caza. Dende a década de 1970, a illa está abandonada. En 2001, pasou a formar parte do Parque Nacional e en 2007 foi mercada polo Ministerio de Medio Ambiente. Imos ao porto. Sinalización entre o punto de partida e o porto. Inicialmente, unha vez situados no peirao de embarque e desembarque, os señores visitantes deberán avanzar uns metros. Ao seu lado, de fronte, poderán observar un cartel indicador que lles informa sobre diversos aspectos relacionados co arquipélago de Sálvora. Despois de facermos unha pequena composición de lugar, é o momento de gozar coa contemplación do mar e dos illotes que rodean Sálvora, onde a natureza esculpiu fermosas figuras pétreas. O porto. As illas de Sálvora
xunto cos arquipélagos de Cíes e Ons, conforman unha barreira natural que protexe as rías baixas da dureza do océano. Se as condicións o permiten, poderán observar parte do fondo mariño que ten como característica principal a súa biodiversidade, de rocha, de area, de mael e de cascallo. Cada fondo ten unha vida característica asociada, polo que as augas do parque concentran unha gran variedade de vida. O sal é o protagonista, pois enche todo o ambiente. A súa presenza constante fai que nas illas só medren plantas que teñan un modo compatible de vida con este medio. Tamén poderemos observar numerosas embarcacións tradicionais faenando nas proximidades das illas e illotes deste arquipélago. Dende tempos inmemoriais, os recursos mariños foron aproveitados polas poboacións insulares e costeiras da contorna. Hoxe en día, grazas á regulamentación de parques nacionais, esta actividade está controlada e únicamente se permite a pesca tradicional de carácter profesional. Atopámonos, polo tanto, en Sálvora, a terceira illa por extensión do Parque Nacional. Xa dende que poñemos o pé en terra, podémonos facer unha idea da paisaxe xeral da illa, onde domina unha vexetación de matogueira, entre os que sobresaen os grandes e característicos bolos graníticos. Aínda que carece dos altos cantís, preñados de vida grazas ás colonias de gaivotas e corvos mariños que caracterizan as outras grandes illas, Sálvora atesoura moitas das xoias do Parque Nacional das Illas Atlánticas, como son as colonias de gaivota escura e o lagarto de Sálvora, ou algunha das escasas poboacións mundiais de plantas, como a xesta insular ou a linaria amarela. Esta singularidade débese, en gran parte, á nula presión turística que, a diferenza da maior parte do litoral europeo, tivo esta illa. Por isto, e para garantir a persistencia desta rara e ameazada natureza, os visitantes deben comprender que o sendeiro que se dispoñen a percorrer só discorre por unha parte da illa, polo que o norte da illa permanece libre das visitas. Ademais, os afortunados visitantes deste delicado enclave deben ser cuidadosos durante a súa visita, especialmente nos treitos primeiros nos que o camiño percorre substratos areosos, onde non deberán abandonar o vial para evitar danar a moi fráxil flora dunar. Imos á fábrica de salgadura. Deberemos avanzar polo camiño ao redor de 200 metros até a chegada da antiga fábrica de salgadura e da escultura da serea. Lembren que deben avanzar sempre polos camiños indicados e nunca empregar atallos. Dese xeito, axudamos á rexeneración das plantas do redor. A antiga fábrica de salgadura é a serea. Neste punto, observaremos o pazo e a capela que, malia a súa nobre e serena configuración actual, tiveron orixe nunhas moito máis prosaicas fábrica de salgadura e taberna anexa, respectivamente. A antiga fábrica de salgadura que os Otero Goyanes converteron en pazo residencial a partir de 1958 refrenda a importancia histórica, económica e comercial desta illa e dos mares que a rodean. A pesca, a salgadura e posteriormente as fábricas conserveiras foron o verdadeiro motor económico desta parte da costa atlántica galega. A escultura da serea foi instalada aquí polos Otero Goyanes en lembranza da familia nobre dos Mariño, a primeira que tivo a illa en propiedade. Segundo a lenda, un día saiu o cabaleiro Froilán polas praias atlánticas. Nun areal observou unha muller núa dormida. Achegouse a ela e viu que era unha fermosa serea que semellaba muda. Froilán chamou na mariña e casou con ela. Pasou o tempo e naceu o primoxénito. Como Mariña seguía sen falar, o abade aconsellou a don Froilán que lle dera unha forte emoción. Este mandou acender unha fogueira e, tomando o seu fillo en brazos, simulou botalo ao lume. Co susto, a serea proferiu un berro, mentres da boca lle saía un anaco de carne. Así falou por vez primeira. O substrato desta área é fundamentalmente areoso e sobre el disponse a comunidade de plantas dunares. O sistema dunar, con todo, está moito máis estendido na metade norte e leste
onde destaca o da Praia de Lagos, aínda que non é visitable. Entre as plantas que poderíamos observar na beira do camiño están a linaria arenaria ou paxariños amarelos, moi pequena e delicada, con flores amarelas moi pequechiñas. Esta especie ten a súa distribución mundial restringida a escasos puntos da costa occidental francesa e a 3 da galega. Por isto, está considerada a escala mundial como en perigo crítico. A poboación desta illa é a mellor conservada de Galicia, xa que non tivo que soportar a presión turística que a levou á extinción no resto da costa. Imos ao Alto de Gralleiros. Despois de deixar a escultura da serea e do antigo pazo, avanzamos polo camiño atravesando os diversos sistemas dunares. En pouco máis de 400 metros aparecerá ante nós unha paisaxe conformada por rochas que adoptan múltiples formas. Velaí o Alto de Gralleiros. O Alto de Gralleiros. Diante nosa atópase o Alto dos Gralleiros, que cos seus modestos 73 metros sobre o nivel do mar consegue ter as cimas da illa. Tamén coñecida como Alto dos Galleiros, a súa denominación tal vez corresponda coas dúas gallas ou picos de igual altura. Dende esta parada podemos observar numerosas e grandes pedras redondeadas que se coñecen como bolos e que andan a procurar o equilibrio unhas sobre outras. Formáronse por mor do efecto que a auga subterránea produce nas fendas da pedra, antes de que asomen ao exterior como resultado da erosión. Sobre estas formacións graníticas habita a gaivota patiamarela, característica de todo o Parque Nacional. As 30.000 parellas que crían anualmente nos diversos arquipélagos do parque fan desta colonia de cría a máis importante do mundo. Neste lugar agóchase a historia da Santa Compaña. Trátase dunha procesión nocturna de ánimas en pena, consideradas como un augurio da morte, pois van visitar as casas daqueles que van morrer. Supostamente, saen todos os venres de entre as grandes pedras do Alto de Gralleiros cara a aldea. Despois, diríxese á Praia dos Bois, onde se mete na auga en dirección ao Conde Noro, e alí pérdese nas súas covas. Pasa a fin de semana no illote e o luns volve a Sálvora. Ao longo do camiño que ate aquí nos trouxo, atravesamos unha matogueira de toxos na que se presenta intercalada outra comunidade espiñenta, como é o formado polo Endrino, acompañadas de Espino Albar e o Sabugueiro. Na beira mesma do camiño tamén se localiza o Torbisco, de pequenas flores brancas e froitos vermellos. Entre os toxos destaca un xigante entre as ervas, Stipa gigantea. Este endemismo da península conta con máis de 2 metros de altura e fortes follas coas que pode convivir cos seus ferintes veciños. No medio deste mato atopa refuxio a xesta insular ou Citisus insularis. Descuberta para a ciencia en 1998 como un endemismo das illas Ons e Bionta, foi localizada no ano 2006 en Sálvora. A súa delicada situación, xa que se coñecen moi poucos exemplares na illa, e a forte presión que exercían sobre ela os cabalos e os cervos existentes en Sálvora, determinou que se sacasen estes animais chegados da man do home no ano 2008. No medio do mato que rematamos de atravesar, tamén poidemos observar unhas pequenas masas arbóreas de escasa altura, composta por salgueiros e sabugueiros, coincidindo cun pequeno regato oculto entre o mato. Nos claros deste mato, sobre algunha pedra ou mesmo no camiño, pódese chegar a observar ou as máis das veces escoitar como foxe o lagarto de Sálvora, considerado como unha subespecie do lagarto arnal, que é o que acada o maior tamaño de Europa. Imos ao faro. Para dirixirnos ao faro dende o Alto de Gralleiros, deberemos avanzar polo camiño outros 400 metros, aínda que veremos xa as súas imponentes formas dende a lonxanía. O faro. O faro de Sálvora, máis grande e potente co antigo, foi inaugurado en decembro de 1921. Curiosamente, tamén hai un anaco da historia reservado para este enxeño tan vital para os mariñeiros. O 2 de xaneiro de 1921, na pedra de La Pegar, preto do faro, encallou o vapor de pasaxe Santa Isabel,
nunha noite de temporal. O barco levaba a travesía de Bilbao a Cádiz e paraba en Vilagarcía de Arousa. O fareiro, vendo o que estaba a suceder, foi á aldea a pedir axuda, aínda que moitos dos illáns estaban na península por mor das festas. 3 mulleres, Josefa Parada, María Fernández e Cipriana Oujo, as heroínas de Sálvora, acudiron nunha dorna ao lugar, mentres os nenos iluminaban dende a terra coas candeas. Grazas a eles, salváronse 53 vidas. Con todo, morreron 213 persoas. Varios milleiros de parellas nidificantes de gaivota patiamarela aniñan en Sálvora e ocupan a maior parte da súa superficie. Sitúan os seus niños principalmente ao pé dos grandes bolos graníticos ou entre a matogueira, que nesta área, preto do mar e dos cantís, por estar máis exposta, presenta un aspecto arredondado, como en almofadiñas, debido á presión dos fortes ventos mariños. Ademais desta gaivota, tamén podemos chegar a distinguir a gaivota escura, que cun centenar de parellas constitúe en Sálvora unha das máis importantes colonias peninsulares. Esta gaivota é moi semellante á patiamarela, da que se diferencia por ter as partes superiores máis escuras. Entre estes afloramentos rochosos, en gretas e entre as pedras, atópanse algunhas plantas escasas como o Rumex rupestris, catalogada en perigo de extinción, e as lagartiñas ibéricas, endémicas da península, que nesta illa son moito máis grandes que as das poboacións continentais como consecuencia do seu aillamento. Final do percorrido. E chegamos ao final. Non esquezan que para regresar só deben desandar o camiño sinalado. Grazas por confiar en nós para a súa viaxe. Agardamos que todo fora do seu agrado.